Falando de precios, o gasoil, gasoil, gasolina, como se está poñendo isto, Xa naide fai o chiste, sabedes aquel chiste que se facía moito que era a mí non me igual o que sube que eu sempre lle boto 20 euros. Había aquel chiste. Pois aínda agora así xa sale 30. Aínda botándolle 20 euros. Nada, terrible, terrible. Non só está subindo moitísimo o petróleo, a gasolina, o gasoil e todo. Non só está subindo, senón que xa se fala incluso de que poda haber problema de que tes aí o ticket da carretilla, mete no cu, para non querer. Trae. Trae o ticket que xa que o temos, vámoslo guardar, non vai ser que nos... Pero o cabrón de Nicho é capaz de ir ca carretilla ahora a un sitio a vendela. Que xa hai que ser miserable, Aquí pon, total importe 65, entrega 65, cambio 0. Ostras, 21% de IVA. Home, hai que quitarlle o IVA ás carretillas. Si, non lle sacan o peixe. Non lle sacan o peixe, van a sacar. Pero unha cousa que é para joder o lombo, quítalle o IVA, no, polo menos. Verá, me fastidio. €11 de IVA, Vale, digo que aparte de subir o precio do gasoil e da gasolina, falas incluso, podes escoitar, de que poderíamos quedar sin suministro. Xa se dixo aquí que en España dicen que temos gasoil, non? Pode aguantar 100 días. Que España pode aguantar 100 días sin petróleo e 1 millón de días sin quinoa. Perfectamente. Perfectamente. Que lío, que follón, que follón. Bueno, vamos a ver que pasa, vamos a falar desto, do tema do gasoil, de subida do problema do petróleo, e no seguinte sketch que a grandísima Eva Iglesias. Benvidos un día máis a Pulso Activo, como sempre cada mañán cheños de enerxía, con ganas de comezar, a que sí? Sí! Moi ben, collemos o haltere de man e Vou facer ejercicio. que somos snatch. Imos facer 10 con cada brazo, xa sabemos como é, non? Levamos o brazo cara ao chan, co haltere, subo e elevo por riba da cabeza. Carmen. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Caín. Caíche. Estaba... A modo que me des cunha cacha nun ollo, quítasmo. A modo, a modo. Estaba facendo un pouco de ejercicio, de gimnasia, pos osos. Sí. A que non sabes que encontrei na horta? Non me jodas. No. Volveron outra vez as toupas. La madre que las parió. As toupas non volven nunca, Ela? En terreinas vivas.
No. Que non sabes que encontré na horta. Mal flipar. Que encontrar? Sabes que encontré na horta? Petróleo. Na mar que fixen así, tras, Que va? a chorreón para arriba. Pero moito... Petróleo crudo. Moito non sei, pero chorrea para arriba. Petróleo. Ostras, pero entón podemos poñer a calefacción hasta mediados de agosto. Hasta mediados de agosto podemos poñer a calefacción que nos día gana. Sí, señor. Petróleo bueno. Pero... Hombre, diz que está o barril a máis de 100 euros. Ostras. E cantos barriles pode haber? Eu que sei, eso sala chouplón, o que queiramos. Espectacular. Petróleo na horta. Quen non lo iba a dicir? Ai, la madre. Que íbamos a encontrar petróleo na nosa horta. Sí, señor. Carmen, na nosa horta. Bueno, a ver. Na nosa horta tampouco. Atopei na nosa horta, petróleo. Na nosa horta... A horta era de miña nai. Por aí no, Ah, por aí sí. No, por aí no, Ah, por aí sí. No, por aí no, que a horta de tua nai, pero a horta non fucha a horta ni un día. É que me estás limpou contando? a horta? É de quen é a horta? A horta, me A cago en... horta era de miña nai, a quen lle deixou Pero- a horta, miña nai? A min deranse que son filla única, con lo cual a horta é miña. Se a traballastes foi porque che saleu dos collós, pero a horta é miña. Oh, mandei cheu! Pero non puñeche un Mandei cheu ir traballar a horta! Mandei cheu! Non puñeche un... Pero as lechugas comíalas, carallo. E non puñeche un pé na horta, a horta limpena. E a horta, o petróleo que aparece na horta é da familia, é da casa. Aparece na horta da casa, o petróleo da casa. Aparece Da na fam- horta da casa que me deixou a mí mi madre. Mi santa madre. Que en paz descanse. A horta está sin escriturar, non se cambiou a escritura aínda. Ah, Espérate. Espera. A horta está sin escriturar e tua nai está morta. miña nai está morta e está enterrada na horta. Vale? A ver se o petróleo a ser miña nai. A ver se a ser miña nai o petróleo. E non me cantes máis, Quieto, va, xa está. Bueno. Non pasa nada. Que é iso? Un helicóptero. Como un helicóptero ben sei, que vai ser tua mãe a peidos. Será... Xa lle dixeche alguén. Eu non lle dixen a ni... A quen lle dixen se non acabas de contar ti? A quen lle fun contar? Pois os de tulipán non son... Pois será, será o que anda este, o... Quen? O que anda, o Calleja. A calleja que coña as vellas se levas por o aire. Será eu. Ai, que bonito. Ai, Dios mío, que bonito está el pueblo. Desde aquí o pueblo é unha mierda, señora. Desde aí e desde abaixo, da igual. Quen é lo? Quen será? Habibi, salam alaikum. Ay. Ora por nosotros. Ora por nosotros. Ora por nosotros. Habibi, Javi. Buenos días. por días. Buenos días. Bueno, o primeiro sinto romper a paz na vosa casa. Non había moita, non se crea que había moita... Non se crea que había moita paz. No, xa non había moita, no. No. Vailles extrañar Sí, a miña vai presencia aquí. extrañar. A verdade é que nos extraña de Extraño, carallo. Eu cando o vin pensei que era o padre de Lamine Yamal. Veredes, meu nome é Nasser Ali Obai.
Nasser Ali Obai. Fillo da Lío, ben. Nasser Ali Obai. Nasser Ali Obai. Nasser Ali Obai. Obai. Cada día que te quiero más. Como se chama? Nasser Ali Obai. Ali Obai. Sí, son o emir de Kuwait. Pa que Petróleo? Quen falou de petróleo aquí? Aquí nadie falou de petróleo. Pero por que ven falando de petróleo este señor aquí á casa? Que non dixo nada de petróleo, joder. son o emir de Kuwait. Bueno, Mir tamén temos nós un sobrinho que fixo o Mir, pero ainda non ten a plaza, Ainda non ten a plaza de médico. No. Sacou o Mir, pero a plaza non ten aínda. Está de compoñedor en Ferreira do Valadouro. Gana o doble. Gana o doble que calquer traumatólogo. O doble, ahora mesmo. Vamos, deixa falar. Veredes, bueno, estou de visita porque creo que teñen algo aquí que pertenece ao meu país. O mantel comprei nuevo na feira lá en Santa Comba, Non fale usted sin pruebas. Non fale sin pruebas. Refírome ao petróleo. Na súa horta hai petróleo. Petróleo? Que petróleo? Pero quen falou de petróleo? Ven que ven a falar de petróleo. Non hai petróleo, non hai petróleo. Será xurro. Xurro, sí. Pode haber xurro. Petróleo. Ese petróleo é propiedade do Emirato de Kuwait. Eu sinto dicir, pero o petróleo que hai, si o hai, está na nosa horta. Bueno, na nosa horta. Ainda estamos con eso. Bueno. Veredes, detectamos unha fuga nun pozo. Sí. E antes dábanos igual, pero agora a cousa está jodida. Jodida e... Bueno, pois que ese é o noso petróleo. No, o petróleo deixoumo a mí miña nai. Sí. Deixa a túa nai en paz, por favor. Tu nai non ten nada que ver aquí. Eu que o sepa el tamén. Vale. Bueno, podería probar... Usted por que sabe que o petróleo é seu? Bueno, porque coñezo. Ah. Podería probalo para... O qué? O petróleo? Pensei que quería probar a miña nai. No. Pero como probar o petróleo? Pero o petróleo non é todo igual. No, o petróleo hai moitísima variedade. Nós en Kuwait temos un proverbio que di o camelo recoñécese pola xoroba e o petróleo polo sabor. Ajá. Sí, señor. Hai no que catar. Está aquí E xa, como está? Pequeno chiste, sí. Está aquí xa. Sí, Non beba todo, todo, sí. Cada vez é seu ou non é seu? Isto non parece petróleo, Non parece, verdad? Prova. Prova un pouco máis. Que? Petróleo non é. Non parece, non? Non parece petróleo porque é purín. Onde está o petróleo? Tamén digo unha cousa, despois de probar o purín, todo lle vai saber moito mellor. Espera que lle vou por outro, espere. Ahora vai buscar o petróleo de verdad. Porque ese non era para o... Este é o de... Aí ven. Este é bo, non? Non quero truco. Este é o petróleo, sí. É espeso. Sí. Eh, Home, está crudo. Está crudo. Claro. Pois cócese. Despois pódese cocer para facer gasoi ou fritir para facer gasolina. Pero en principio é crudo. Isto sabe o calquera que estudiar un pouco de esas cousas. Sí. Sí, que tal? Que lle parece? Trae un pouco de pan. Ya Igual está. con pan. Non foi falta. Queres mollar No, pan? o petróleo de Dubai sí que é duro, pero este baixa solo. Sí. Vale. Que? Como o da horta non hai, é casero, Que? É da casa, eh? Pero o seu non. Sí, sí. Que será o que lle meteron os da trezo Non te aí? creas que no sé yo. É seu. O sea, usted solo comprobalo, usted xa conoce que é o seu petróleo. É seu, é seu. Solo comprobalo. Solo co o testeo, Sí. ya sei o que máis. Usted xa sabe deso, porque claro. Sí. O...
De merluza non sei, pero de petróleo sí que... Sí, sí, sí. Bueno, pero pues- digo unha cousa, polo detalle, podo pagar un pequeno... Non pode pagar Aguinaldo. nada porque o petróleo era de miña nai. Sí. E o petróleo ese ten un valor incalculable ahora mesmo. Bueno, pero que lle parece, por exemplo, o que sei, 10 millóns de euros? Ah, pois calculou yo. Bueno, 10 millóns non me parece nin ben nin mal. Tampouco, pero bueno, por Son 10 moitos cartos, millóns... 10 millóns. 10 millóns... Maralla. Perdón, non quería insultada. Refírome a 10 millóns o día. O día. Ao día. O día. O día. Hai 10 millóns o día. Ai, pero ahora imos cara á primavera e os días vanse facendo máis grandes, Ai, está razón. A semana cambia a hora... esto- Ahora máis. Vale, ten razón. Que lle parece? Deixémolo en 20 millóns. Nin pa vostede, nin pa min. 20 millóns, bueno, ao día. 20 millóns ao día. O día, sí. Carallo vai ser para levalo, porque ainda se for en Rianxo ali entran petroleros, pero aquí como non leven jarrafas, como fai? Non se preocupe porque en Kuwait temos miles de camións cisterna que poderían facer a transportación moi sencilla. Teñen camións. Xa, xa. Pero o petróleo está na horta. Sí. Sí. Na miña horta. Sí, na túa horta. Sí. Na túa horta que che deixou túa nai. Sí. O pasa é que por onde o van sacar o petróleo? Por onde o van sacar da horta? Poden entrar e sair polo camiño este que está aí, o camiño ese estreito. Xa, pero que o camiño xa non é da horta. A que ese camino... Para sacar o petróleo por ese camiño que é estreito. É un que está aí Sí, estreito. sí. É que ese camiño está nunha finca que me deixou a mí meu pai.